Tomás, aquí estamos. Verbaliza esos momentos de tensión extrema que hasta agora levas vivido. Non será o coche de Jaime, non? Polo dous! Tristeza. Rabia. Pola miña avoa. Que che preocupa da túa avoa? Que o seu amor da súa vida xa non está. É moi triste iso. Porque son Paulo e non son o meu pai nen a miña nai. Porque as piruetas sí que valen máis que as caras. E por supostísimo, hai que chegar contento a casa e non desmotivarse por unha mala nota. Pero sobre todo o que libera tensións é verbalizar o que che está ocurrindo, esas emocións que xurden neses momentos máis complicados. Compañerismo. Vin triste a miña compañeira e iso a verdade me doeu. Son unha persona bastante dura, conóceme pola miña dureza e eu non choro. Que cousas da túa vida te están xenerando tensión? Que también cuando estoy con otras personas me siento solo. Por que te sientes solo? Porque estoy distante de mi familia, de mis amigos. Es una vida nueva, no hay cosa peor de cuando te sientes solo también cuando estás en compañía. Al final paso siempre para un poco el payaso de la situación, no quiero hacerlo, ¿sabes? Y que la gente no ríe conmigo, pero se ríe de mí. No quiero sentirme solo, claramente, porque soy italiano y no un payaso, por favor. Muchas gracias. El ego. Falta de compromiso. La decepción de un compañero. Una decepción por facilidad. Toda mi rabia que ya tenía en mi vida, en el programa y todo, me quedó aquí en el coche ya. Por lo menos unha boa parte, verdad? Sí, una boa parte, sí. Moi boas, Noelia. Ven por aquí, por favor. Que cousas son as que che provocan esa rabia? Que cando unha muller se convirte en nai teña que perderse. Polas veces que non me atrevín a decir que non. Moi ben. Por todas as que non se atreven a decir que non. Moi ben, dalle o coche. Ai, mi má, na miña vida fixen isto. Por que lle das o coche? Sobre todo aprender a decir que non. Moi ben, dalle logo. E non. Non me quero suficiente, onde lle dou xa está o cristal todo. Verbaliza o en positivo. Voume querer. Teño que quererme máis, moito máis, moito máis, moito máis, que valgo moito, moito. Eu penso que non valgo nada. Sinto que non din todo de min, que non estou superando. Pois para non sentirme máis pequena. Moi ben. Non quero máis uns e non vou a levar. Paco, que vas facer para non levar máis uns? Pois descargar a miña tensión antes de entrar a bailar, respirando profundo, como me dixo Jaime, cerrar os ollos, contar hasta 10, e decir, vouno a conseguir. Dame rabia os comportamentos de algunhas persoas. Moi ben. Que máis che dá rabia? Dame rabia que me traten como unha pequena. Que máis che dá rabia? Que hai como moita protesta. A min faltame un pouco que exista un pouco máis de escoita activa. Escoitemos o que, por exemplo, o xurado nos di e sempre hai como a contra, hai algo máis que decir. Como xa vedes, o coche quedou totalmente esmagado. Pensar na asertividade, que é a capacidade que todos temos de decir calquer cousa ao resto, pero dicindo dunha maneira educada, con certa ternura e certa dulzura, para que así a convivencia poida ser un pouquiño mellor entre vosotros.